Hola, boas, hoxe está con nos aquí na redacción de Atlántico Paulo Herrero, Jai Pau, por nombre artístico, moi boas, Paula. Boas. Bueno, Paula é cantante e compositora aquí de Vigo, que estás lanzando, impulsando este proxecto non con este nome non artístico, co que tamén estás dando unhas actuacións que aparte agora as faz con unha nova banda, non? Non sei se me podes contar un pouco, pois, como están sendo os concertos así con este formato? Pois moi divertidos, divertidísimos, moi disfrutón no bolo, dende o principio hasta o final. Eu a verdad que estou moi enchufada no bolo. Intentamos generar un imaginario tanto sonoro como visual, aínda que visualmente tampouco hai super grandes estímulos, pero aos pouquiños, pois a roupa, algunha cousa que outra na pantalla de detrás e tal, intentamos que todo o imaginario sexa arredor da braña ou a ciénaga, que este lugar un pouco inventado, un lugar como se fose, por así dicilo, a nosa cabaña, un lugar no que podemos escapar para investigar, facer a nosa, en medio do ambiente un pouco caótico que é esta posapocalipsis que xa estamos vivindo, non? Entón, un pouco atopar ese lugar aí quentiño na lameira, e o que dicía tanto sonoramente, e toda a escolla do ambiente, e toda a escolla incluso co técnico de son, toda a preparación da pea para fora e todo, intentamos que sexa todo así un pouco envolto nese sabor de lameira, ras, píntegas e todo tipo de criaturas do bosque escuro. Que te chama dese ambiente? Chámame a humidade, chámame a escuridade e que tamén cando se cuelan os raios de sol por entre as follas e entre as polas. O sea, non un lugar totalmente escuro, pero sempre un lugar onde vas a topar intimidade, por así dicilo, e non tan atractivo de primeiras. Un lugar no que parece que hai cousas feas, pero non, para mí é como super bello esa feura, sabes? Quero recordar que estás traballando en nova música, non sei se vai tamén influenciar esas novas cancións ou... Seguramente, sí. Sí. Sí, nesa investigación un pouco sonora tamén, que estou facendo tanto eu sola na casa, cos cacharros, e despois cando levo así as produs máis a montar coa banda e tal, pois sí, intentamos que sexa todo con un tinte velenoso, ácido, e me está un pouco, sí, como abrindo ese camiño e esa exploración, tanto para as líricas tamén, que tamén eu sempre fui bastante de líricas afiadas en xeral, como... tamén teño algúns temas que son bonitos, pero como tamén explorar esa cousa escura, non? E si que ando tamén, pois eso, enchoupando un pouco todas as cousas deste rollo velenoso e tal. Volvendo un pouco a estes dos concertos, non tes tocado con banda, tes tocado con DJ, que che gusta máis para apostar máis por este formato así de banda, que aportan para os concertos? Pois a ver, claro, a música cando se fai... Cando tens que coordinar así a máis personas para que todo saia guai, estar coordinadas tanto de tempo como de enerxía incluso, porque claro, non é o mesmo tocar un tema aí para baixo que un tema para arriba, o sea, toda esa cousa contagiosa, pareceme lindísimo facelo con máis xente, sempre canta máis mellor incluso, aunque obviamente pois movémonos nunha industria, vamos dicir, e é difícil tamén ter grandes colectivos e facer toda a logística necesaria para un bolo. O sea, eu iría con 20 personas, pero moi complicado, non? Aparte que eso hai que pagalo ben e non todo o mundo está disposto a pagar ben esas cousas. Entón, bueno, apostar por unha banda pois é un pouco por eso, porque dá gustiño coordinarse e facer algo fresco, tan fresco como que non se vai repetir nunca do mesmo xeito, por así dicilo, con xente que me cae guai, que comparto música, risas e todo, unha equipa super guai. O sea. Este ano estás dando concertos por toda a península, pero tamén pasaches principios de ano creo que por Reino Unido e máis recentemente por California. Como foi a experiencia de levar estas cancións a públicos tan distintos? Pois moi linda experiencia, porque máis que esa diferencia entre as audiencias, que tamén hai, por suposto, que non é o mesmo ir a tocar un sitio máis grande ou máis pequeno, ou en Bristol ou en California, como estiven, tal, pero bueno, eu son a mesma, entón, eso sí que fai un pouco que eu me esforzo moito por facer que no meu momento se respire o ambiente que a mí me apetece que se respire. Como boa en sí, mestra de ceremonias,
gústame facerme un pouco co espazo, facerme coas risas da xente, intentar bromear, aunque sexa en inglés, que é máis complicado para min, pero bueno, algo lle mando, e bromear incluso sobre, eu que sei, pois, algo que estea pasando incluso no momento, e ese tipo de cousas de mestra de ceremonias que conectan e tal. E entón, eso sí que notei que son quen de leválo aquí, alá e todo. Está guai. Comprobar eso me fixo moita ilusión, a verdad. E despois, aínda que sexan públicos diferentes, a xente tamén na música reggae en concreto é super agradecida, en xeral. E é xente moi riquiña, que sempre, moitas veces te ven despois do bolo e te dá as gracias. E en California, por exemplo, atopei moito eso, que a xente me daba moitas gracias por, wow, viaxaste super lonxe para vir pa aquí, gracias. E eu dicía, gracias a ti. O sea... bueno, quería preguntarte tamén, pues, de onde ven pues, este interés, ¿no? Que tes por estas músicas do Caribe, de Jamaica, ou do reggae, como chegaches a isto? Pois mira, cheguei a través de músicas un pouco máis europeas, quizá, por exemplo, o punk, ou xa despois, eu sempre escoitei moito hip hop, escoitei punk, rocksteady, ska, o ska máis de aquí, non? Pois quizá máis escape e todas estas cousas, e despois Transilvanians. Eu coñecín bastante a escena local pronto e flipei cando eu era nova e miraba que en Vigo estaba Woiza, imagínate, que é unha tía que nivelón tal, Transilvanians, nivelón, Zamaramandi, nivelón tal. Eu dicía, joa, pois flipo que na miña cidade haxa referentes tan tochos e tal. Eso por unha parte, e despois, pois sí, eso, escoitando ska, hip hop e tal, ao final vas indagando ou vas tirando do fío e o que te atopas de fronte sempre é Jamaica. Incluso pasa o reggaetón e pasa o mesmo, e en outras moitas músicas, ata no pop, hai moitísima influencia xamaiquina, a pesar de ser unha illa super pequeniña. Pero bueno, tamén sempre escoitei moito son, cubano, salsa, o sea, non é só o Caribe, Xamaica, sino tamén outras illas do Caribe, pois tamén o dembow me encanta. Gústame moito, obviamente eu sou unha persona blanca, pero conecto moito con mensaxes de empoderamento da negritude, que en concreto é a comunidade afrodescendente do Caribe, a que fai as músicas que a mí me gustan. Igual que a mí me gusta o soul tamén, o jazz, músicas negras, en definitiva. E me chama moito a atención en concreto no Caribe como plantean, como usan a linguaxe, como fan as bromas, como fan os xogos de palabras. Gústame moitísimo, creo que teñen unha retranca impresionante e tamén a través de eso conecto un montón, sabes? Mencionabas tamén a parte outros xéneros como o punk, non? Que tamén musicalmente están máis alonxados, pero quizá todos son xéneros que teñen tamén habitualmente letras así con contido social, non sei se é algo que te chama tamén. Home, sí, por suposto, sí, tamén, obviamente eso me conecta moito con certas músicas, e porque é unha inquedanza que teño dende sempre, a verdad, observar arredor e analizalo e decir, pois imaginar mundos mellores, todo eso, conecto un montón para escoitar e para escribir tamén. E o punk falaba en concreto porque tamén, o sea, o punk está moi influenciado antes diso un pouco pois polo rocksteady, a estética tamén dos pelaos, no? Dos skinheads. E os skinheads en principio ese movimento naceu en Gran Bretaña mesturando a comunidade caribeña coa comunidade inglesa branca e como que abríndose uns aos outros. E eso me parece lindísimo tamén, por eso me fijei sempre tamén bastante no punk, sí. E bueno, todas estas influencias despois tamén imagino que se aportará un pouco do de aquí, non? Non sei se un pouco esa mistura que buscas facer. Claro, eso é o que sinto que eu por onde podo explorar quizá, ou o que a mí me mola investigar é a miña propia linguaxe dentro de todo isto, a pesar de eu ser moi friki das técnicas e dos estilos e das épocas e de todo, e gustarme moito tamén estudar concretamente esas cousas, pero despois, obviamente, unha vez como que as coñezo e as exploro e as exploto, a partir de aí como que vou podendo meter a miña propia historia nesa movida que me parece como o máis interesante de todo isto, realmente, porque eu non son xamaiquina, nin negra, nin caribeña, o sea, entón sí. E bueno, mencionabas un momento a Woiza, non? Que traballaches bastante con ela, de feito, non sei se te axudou de alguma maneira pois a lanzar ese outro proxecto, ou como foi ese... Bueno, eu levo moitos anos, coñecina cando eu xa facía música, e coñecina e comezou a darme clases de canto, pedinlle eu que fose a miña mestra, tal, e de aí a un tempiño ela formou Vigo Negrosón, que era o coro gospel que había aquí, dirixido por ela,
Entón eu aí tamén entrei, ela xa me coñecía de clase e xa me dixo vente a ensayar, tal, e me metín no coro e despois tamén a partir de aí fixenlle coros a ela no seu proxecto. E a verdad que, o sea, tomo moitísimo como, por así dicilo, madriña, non porque me metese tampouco a nivel enchufe nin nada, pero porque sempre, aparte de que me inspirou dende pequena, despois ao chegarme a ela e xa coñecela personalmente e tal, somos amiguísimas dende hai moitos anos e é tan madriña como calquera das miñas amigas que sempre creeron en min, o sea, como que eu moitas veces son a que máis dúbidas ten de todo, de todas. As do redor non teñen ningunha dúbida. Moi ben. Bueno, pois Paula, moitas grazas por estar aquí hoxe con nós, contarnos un pouco sobre o teu proxecto musical. Bueno, Paula está desida este ano, bueno, moitos concertos pues, por todas partes a lo largo deste ano, tens as datas nas redes sociais, non? Teño cartel aí. Moitas grazas por estar con nós. Moitas grazas a ti, Mauro.